partidos, porque Pachi Vázquez colocó a los suyos y Quintana colocó a los suyos, ya se ve que nunca hay renovación, son los mismos candidatos, y en el Partido Popular Baltar coloca a los suyos. Eso, yo estaré siempre en contra de esa forma de entender la democracia, que es la democracia de Dal, hacen lo del dedo. Un tema sobre, antes de nada, los candidatos que van. Además tú conoces a la persona. Aquí por Orense el PP se llevó 2 plazas en juego, que son 2 personas que van a sentar sus culos en Madrid. Y son 5.000 euros el parcel del sueldo, ¿no? 5.000 euros que van a ganar estas personas. Y al partido a lo mejor creo que dan 100 euros al mes de esos 5.000, con lo cual es muy codiciado. Bueno, eso. Y entonces el Celso Delgado, ¿no? Se llevó 1. El otro chico de la universidad, ¿cómo se llama? Vázquez, creo. Fíjate que carisma fuera. El número 2 del PP. Jesús Vázquez. Jesús Vázquez se lleva el número 2, que en Orense no lo conozca nadie. Y de tercera, que es la que estaba en juego, quedó fuera Ana Belén Vázquez. De Bande, que tú lo conoces, una rapaza muy trabajadora, pero que esa tuvo muchos problemas en la sede del PP porque muchos no querían que fuera. Entonces, claro, lo que dije yo, lo que hablamos antes, es que es posible que el PP haya perdido 1.000 votos del entorno del PP que no la haya querido votar a Ana Belén porque no querían que saliera y repitiera. Y hay una anécdota, tuvo una bronca muy grande con Poli. Y Ana Belén le dijo, yo voy a ser candidata aunque sea por encima de tu cabeza. Entonces, claro, automáticamente Poli no va a luchar por el PP para que consiga votos para esa tía. Entonces, ¿qué ocurrió? En Cudeiro, donde es el PP, el Poli, allí ganó el PSOE, porque allí el Poli podía haber arrasado. Pero dijo, sí, voy a currar por esta tía, por lo caray. ¿Y qué ocurrió? Le dijeron al Poli que había que hacer campaña, pero como había tanta bulla, fue vergonzoso. Salió por el 21 solo, repartiendo folletos del PP. Entonces a mí me decía la gente, ¿tú sabes lo triste que es ver a un candidato que fue de alcalde de Orense solo repartiendo propaganda? O sea, que era surrealista, ¿no? Bueno. E, bueno, esos son os candidatos. Hai nun periódico daqui de Orense saliu unha entrevista co candidato número 1, creo, o 2, ao Senado, que era o doutor cardiólogo, que se atreve a dicir que il vai ao Senado para probar a ver se lle gusta a política. Evidentemente, se gustou no Partido Popular, non o voto. O sea, que hai un montón de xente anotada no Partido Popular, afiliados, que me imagino, se nota un partido será algúns para colaborar e outros para fer carreira. E os que queren fer carreira, cando dicen, no, este señor vai a ver se lle gusta a política. O sea, que sensación de vacío, de interés polo pueblo, como dice aquí o señor. Claro, por eso, que a mí pareceme que ese é un exemplo claro do que non deberan ser os representantes dos cidadáns. Xa que a democracia é tan imperfecta que nós o único que temos que facer é refrendar o que uns señores elixiron primeiro, que non nos veñan carmonsergas de que el voto é libre e que uno vota a quien quiere. Non é verdad. Hai uns señores que elixen unha lista e non só lle podemos dicir que sí ou que non esas listas, pero non podemos facer no Senado sí, que é a única maneira, pero en ninguna outra, nin para alcalde, nin para parlamentario galego, nin para parlamentario español, non podemos dicir, no, eu quero votar a fulanito de tal, que o partido puxo no número 14, pero a min pareceme o máis honrado, máis honesto, máis traballador, e o que máis vai a defender os meus intereses. Non, eu teño que refrendar unha lista que primeiro decidiu unha ou dúas personas e que despois encima vai xente, como acaba de decir agora, que di, voy aí a probar, se me gusta a lo mejor sigo e así non, porque eu recordo outra senadora tamén do Partido Popular que dice, para mí es unha experiencia apasionante, va a ser unha experiencia apasionante. Sí, pero teñen gimnasio. Experiencia tamén según se pode tirar, eu que sei, facer puenting, por exemplo, ou subir como fixo Gonzalo a Torre Eiffel, ou exactamente, ou ter moitas experiencias na vida sin necesidade de ir representando os cidadáns. Claro, como non vai haber unha crítica social na rúa de que están fartos dos políticos? Ven todas estas cousas que unha vez e outra vez, e claro, pois a min gústame en todos os foros onde podio dicir que hai que creer no sistema, e hai que creer na democracia. A democracia é o valor do voto dun señor, pero que non lo deixen ejercitar con libertad, de que dunha vez legislen para que o voto sea directo e para que o cidadán pode elixir ao seu alcalde directamente, non que o elixa o Pache, que o poña ali de número 1 e despois non nos queda máis remedio que santificar
entre outros que nos puxeron metenche nun lote do tema. Claro, é un lote, colles o lote ou non os colles, como estes nas feiras cando din por 3 euros os calcetines, la camiseta e non sei que. Hoxe fai tamén unha crítica, como se chama de Madrid, a presidenta da Comunidade de Madrid, Esperanza Aguirre, que dice, bueno, a ver quen se atreve a ir contra Rajoy nunha candidatura. Tú fixete xa que forma de renovar cando xa estás como amenazando, a ver que se atreva a ir. Dicen tamén que nos sistemas de elixir os partidos, por exemplo, cando saliu elixido Zapatero, primeiro habían feito unhas primeiras como Estados Unidos, pero claro, saliu Almunia, que non era o que quería, perdón, saliu Borrell, que non era o que quería, e votaron fora. Entón xa fixeron outro sistema, que é un sistema piramidal, na que xa non vota militancia, votan simplemente unhos cuantos, nos que estaba Troitiño, que foi de Ourense a votar. Entón estaban uns cuantos aí, xa é fácil controlarlo, porque é como nas federacións deportivas. Na federación deportiva os presidentes se perpetúan no poder uns 30 anos. Por qué? Porque o ser piramidal é moi fácil contactar ca xente que che vai votar, que son poucos. Entón xa lle dices, olha, o teu fillo vai estudiar a Madrid, xa che consigo a residencia, tranquilo, que se che gratis e tal. Claro, o típico rollo. Entón, é o rollo piramidal. Entón, agora, no tema do PP, que queren facer candidaturas para esa renovación,